Unha beiramar, terra leda, para esquencer aquil amor disgraciado. A disgracia daquil amor non fai o caso. Non tiña outra cousa que faguer. Había deixado os estudios. Despois iríame para as Américas. Vendera unhas leiras e díranme máis de 20.000 reás por ilas. Non voltaría pra Meixende hasta outono. Tiña sempre diante de min a cara de Rosario. Que lle importa a naide quen era Rosario? Fun a Pontevedra, a Marín e a Combarro, mais a contemplación do mar dábame unha gran tristura. Iba daquí pra aló buscando o que non atopaba en ningures, a calma do espírito, que sei eu as terras que vin, Laxe, Corme, Camariñas, Cee. Un bon día atopeime en Vigo. Vigo, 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 Vigo. Daba longas paseadas polos arrabaldos da gran vila. Chegaba a pé hasta Panxón ou hasta Baiona. E todo porque sabía que podía dormir estando moi canso. De suta que decateime que padecía unha gran neurastenia. Xa veredes coma todo isto vén moi a conto. Un día despois de xantar funme a tomar café a un bar do centro da vila. Senteime na terraza, miraba como un papón pra os tranvías, pra xente, pra os autos. Detívose alí un dises camiós chamados zorras, tirados por bois. Un dos bois ollou moito pra min, a min pareceumo. A súa ollada era unha ollada humá. Fitaba pra min como si me coñecese de vello. Non puiden seguir alí. Erguinme, marcheime, cheguei a sospeitar que estaba tolo de remate. Botei novos amigos, fixen vida noite e brega, porque tiña medo, un medo terríbel de deitarme cedo. E aínda deitándome tarde despertaba moitas veces cheo de anguria, desacougado por abraiantes pesadillas. Sentín unha fonda carraxe contra min mesmo por non poder gorentar daquila primavera tan fermosa e tépeda. Parecíame que toda a xente era feliz menos eu. Un xordo resentimento apodrecíame os miolos. Estivera bebendo cervexa en compañía de moitos amigos deica unha da madrugada. Saíamos todos xuntos a dar unhas voltas pola rúa. Inantes de nos deitar, eu, coma sempre, fun o que máis tarde me retirei a casa. Tremecía cando pensaba en que tiña que me deitar. Nunca me atopaba canso de abondo, inán que levara os pés de rastro. Xa sabía que mil trasnos me agardaban á beira do leito. E veña ruar e ruar. Fun despedindo os meus amigos, un por un, e collín cara ao Berbés. Chegaban os barcos cheos de peixe e veña dar voltas polo peirao. Funme alonxando dalí paseniñamente, de suta que Atopeime nunha rúa moi longa que non coñecía. Debía ir ao Porto porque era en Costiña. Mais se iba ao Porto non había medo de se perder. E dixen pra min: seguirei por ila. Cando chegue ao Porto xa voltarei. Mais non podía entender como me atopaba nila. Non me acordaba que houbera subido do Berbés. Ás dúas beiras da rúa había moitos chalets e ringuileiras de alcacias. Que ben ulía a frol das alcacias, case que estiven pra chorar. Tamén había alcacias no xardín da casa da miña noiva. De pouco a pouco atopaba unha farola de gas. Por alí viviría o señorito da vila. Castaños de Indias, tilos pradairos. Ripei o reloj do peto, eran as 3. Cando tiña o reloj na mao, ouvín 3 ou 4 petos secos, coma os que dá un callado no chao. Ta, ta, ta. Seguín pra diante sen faguer caso. Sería un mendigo, un coxo ou un cego. E a min que me importaba. Ta, ta, ta. Seguía o peto tras min. Volvín a testa, mais non vin a ninguén. Pareime, xa non ouvía o peto, volvín a camiñar. Ta, ta, ta. Mentiría se dixera que non sentín medo. Unha miaxiña, un pouco de medo que iba rillando dentro, coma un remorso, entendedes? Andiven e andiven e eu non lle vía o cabo a aquila rúa. Cada vez había menos casas, cada vez faguía máis oscuro e nin siquera se vía o mar, e nan que se sentían ao lonxe as sereas dos barcos. Ta, ta, ouvía tras min, camiñei máis apresa tamén ouvín aquil ta, ta, e boteime á carreira. Ta, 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 resoaba tras min, cada vez máis perto. Fuxín como un can perdigueiro cando ventea o lobo. Tirei por unha bocacalle. Sentía unha ledicia sépeta. Estaba salvado. Aquila rúa era a rúa onde estaba a miña casa. En tres lancañadas cheguei á porta, batín as maus pra que viñera o sereo. Dinlle un peso de propina. O sereo abriu moitos ollos. Eu botei escaleiras arriba, saquei o chavín e abrín a porta do piso onde a tiña o meu cuarto. Entrei nil e acendín a luz. Deixei a roupa nunha cadeira. Os zapatos díronme dabondo que faguer pra sacalos, pois fixérase un nudo nun cordón. Grosas pingotas de sudor caíanme polo lombo abaixo. Deiteime coa luz acesa. Mais non faguía máis que meterme no leito cando sentín que falaban co sereo. Erguinme de novo e fun pechar a porta do cuarto. Pecheina con chave e puxen ista enriba da mesa de noite. Volvín ao leito, quedei escoitando. Abriuse a porta do portal. Pam. Ta, ta, ta. Un home cunha caiada subía pola escaleira. Sentía que se me iban os folgos, tremaba como un xunco. Toda a cama se abaneaba. Din dúas voltas a chave na pechadura. Ta, ta. Faguía caiada no andamio. Pingas de sudor esvarábanme polas fazulas. O meu cuarto tiña un teito moi outo. Enriba da porta había un gran montante de vidros. Non sei como ollei pra alí. Pegada aos vidros estaba unha cara horríbel, aterrecedora. A faciana máis abraiante que ninguén poda imaxinar. Era unha faciana moura, de guechas longas, con pelas de terra barrenta nas meixelas. Era o home da cachada que viña por min. Debía ser un xigante pra chegar coa testa por riba da porta. As cuncas dos ollos tíñaas baleiras. Fora, falando co sereo, rían ás gargalladas. Entraría. Sí, entraba. Todo o pior tiña que acontecer. Abriu a porta cunha chave, porque non deixaría eu a miña na pechadura. A porta foi virando en gordiño. Un home pasou. Era un difunto que viña do cemiterio. Traguía habitelos de frade. As botiñas e as maus tamén tiñan pelas de terra. Sentouse na cadeira onde a eu deixara a roupa. Petaba cunha mao na caixa do peito e soaba oco coma unha ataúd de baleiro. Abriu a boca, non tiña lingua e daba no piso coa súa maldita caiada. A cadeira, sen que el fixese nada por movela, viña esvarando cara ao leito. Estaliquei o brazo. A cadeira volveu a andar. Volvino estalicar e a cadeira parouse e estiven co brazo estalicando non sei canto tempo. Xa non podía máis, sentín que me trincaban o corazón. Abrín os ollos, non había tal home alí. Pola fiestra entreaberta chegaba a primeira luz do día. Tic-tac, tic-tac, faguía o espertador na mesa de noite. Pareceume que todas as campas das igrexas do mundo tocaban a gloria. Nunca na miña vida me sentín tan ledo. Brinquei do leito e abrín a fiestra. A fermosura do abrente estoupaba en rexoubantes cores e peguei este berro. Aleluia! Xa nunca volvín soñar con aparecidos.